Oiga, será que ela é moça? Será que ela é triste? Será que o contrário? Ela tem uma mulher, participa em vários projetos na Índia, em Etiopía, no desenvolvimento. O único link que foi este, implicadas com dor. O rostro da atriz, se ela dança no Este vídeo, que está ambientado medio en Galicia, medio na India, e trata de unha rapaza, Uxa, de 6 ou 8 anos, non me acordo, que se vai a vivir a India. Allí pois fala un pouco da situación que hai, tamén da situación da muller, sobre todo. A música trata de Lía, que polo día de Reis regalaronlle unhas zapatillas. Pola noite hai ruidos, eran as zapatillas que estaba falando. Dixolle que se agarraran aos amallós, porque iba a levar a un lugar. Ela fixo e levou-no ao sitio onde os rapaces vivían na pobreza e tiñan que traballar. Viu como esas zapatillas que tiña ela, pois as facían membros da súa idade. Esta rapaza foi-se interesando en como vivía a Lía, porque tiña que facer as zapatillas. Recolleu información e intentou axudar, conseguiu. E se eu pudesse entrar na sua vida? Vos cacetais? Non. Nós si, as cacetamos moitísimo, ademais. As vosas aboas? Sí. Aí está. Entonces eu penso que empezou a cousa porque a calceta é unha actividade que se considera femenina e ademais como menor, non? Por ser femenina moitas veces ten como o adxetivo de unha actividade como de muller, bella e que non ten así, bueno, que é así como un pasatempo menor, non? E sin embargo aquí está considerado de outra maneira, non? Como un revulsivo casi, non? Para todas estas mulleres. Cando Anxos, por exemplo, lle di que vai empezar no clube, xa lle din que debería usar o tempo para outra cousa. Mais útil. Mais útil. Sí. Porque a mí gusta moito como reflexa a realidade de moitas mulleres diferentes na actualidade. Porque son todas moi diferentes, pero encontran algo que asume e a través deso tamén moitas cambian a súa vida, a forma en que ven as cousas e realizan os seus sonhos. Pero penso que é o máis importante. A mí a que máis me gustou foi Matilde, porque conta o día a día de moitas mulleres que solamente pensan no que van facer despois, sen preocuparse. Por exemplo, ela cando viu un club da calceta, ou un anuncio do club da calceta, pensaba que era como unha pérdida de tempo, unha tontería para ela. Ao final, foi ao club da calceta e empezou a investigar a morte da súa tía da viña. A mí gustou. Na súa casa empezaron a compartir as tarefas domésticas, a mí iso gustoume moito porque é un exemplo que deben tomar moitas mulleres aí na actividade. Bueno. E ademais, recordáis como fixo, simplemente non facendo e xa está, o sea, ningún berro, nin nadie, igual aquí, se non está feito, non está feito, xa está. Aí saben que ninguén as vai xulgar, ni nada. Están tranquilas, a gusto, como son, naturales. Sí, a mí o que acabas de dicer me parece máis importante. E ademais, se desde a miña idade vivo esa experiencia de estar con mulleres que non xulgan, nin che piden explicacións das decisións que tomas na tua vida, que as aceptan. E iso é maravilloso, e o que lles pasa a elas. Ninguna ten unha vida que as faga realmente felices. Todas teñen algo que queren facer, pero que por circunstancias non o fixeron. E gracias ao apoio unhas doutras, conseguiron facer. O caso de Fernanda a mí me parece un pouco utópico, non? A día de hoxe eu creo que é difícil que haxe unha persoa como Fernanda que supere todo iso e que acaba facendo o que acabou facendo Ana. Oxalá, non? Pero parece moi complexo. Eu quería comentar o final do libro.
o xersei que compuxeron ao final, non? É idílico, é maravilloso, oxalá, non? Pero ao mellor ainda estamos un pouco longe, porque ao final conseguen prácticamente todo o que se propoñen. O caso de Luz, que claro, desticou que ben, que maravilla, pero a realidade, non sei. A realidade non é tan fácil. Non é tan fácil. Bueno, Non é que me gustara o sea, non é que me gustara esa parte, pero sí que me revolvía o estómago dicindo desde cando era prostituta, porque a nai xa estaba cansada de serlo e tiña que ganar cartos igual para casa, que ela se metera a ser prostituta aos 14 anos, tendo ela o seu soño de ter un home, ser feliz, que xa cando iba ao colexio lle preguntaban os rapaces da súa idade que canto ganaba a súa nai, que a ela encerraban no baño e lle, presionaban. A min eso era, revolvía moito estómago, se me vexo nesa situación non sei que faría, sinceramente. A min gustoume, pero parece que non, ao final todo sale ben, non me parece moi... Nalgúna ocasión sí, pero por exemplo Luz, tamén Fernanda, non creo que na realidade lles fora tan fácil salir da súa situación. Bueno, Fernanda tiña moita axuda do seu marido, que sempre a animaba. A min gustame que o marido se puxera sempre no seu lugar pensando que, tratando como se ela non tuvera discapacidade, que ela poidera facer calquer cousa, que ela se propuxera. Pero é un libro que tamén non é... Non, si, é claro, introduce tamén a magia, non? A mí me encantan as danzas de Davinia por debaixo, non? Que van aparecendo nas noticias no periódico e de repente este morre nun accidente estrano e este outro, e van caendo todos, a Davinia vai buscándose a revancha por todos os lados, non? Me parece unha maneira de introducir, se queredes, o humor incluso, o humor negro, e a magia dentro dun libro que son situacións moi realistas, non? Por outro lado. Bueno, arquetípicas, quizás, pero tamén moi realistas, non? É moi original a maneira de contar. Xo que vin primeiro a obra de teatro, e despois vin a película, que é unha película galega con actrices e actores galegos, pois deixou mellor sobre todo que quizás o libro aínda que o teatro e a película. E pareceme moi interesante o revulsivo ese que teñen elas no Club da Lanceta, que lles fai cambiar a vida, a vida van a cambiar, sintense mal case todas, descontentes co que teñen e consiguen cambiar. Quería eso, que as historias acabasen ben para animar a persoas que as poidan ler, a que se superen, a que pensen que eso tamén les pode ocurrir a